Somos o Grupo de Xeotecnoloxías Aplicadas da Universidade de Vigo, pertenecemos ao Centro de Investigación Cintex da mesma universidade. O noso grupo adícase ás xeotecnoloxías, ao uso da información de diferentes sensores que se obtén neste ámbito e xerar valor para a sociedade. É un proxecto financiado pola Unión Europea a través do programa Horizon 2020 no programa de transporte e dotado cun orzamento de 4,5 millóns de euros. Estuvo formado por un consorcio de 14 membros de diferentes países europeos con representación de diferentes tipos de socios como empresas, universidades, centros de investigación, centros tecnolóxicos. O proxecto foi executado con unha serie de demostradores en 4 países diferentes da Unión Europea, España, Portugal, Reino Unido e Países Baixos, todos en corredores da rede europea TEN-T, e executáronse diferentes solucións, demostráronse diferentes solucións desenvolvidas no proxecto no ámbito da resiliencia das infraestructuras ante eventos extremos como incendios e como outro tipo de situacións de catástrofes relacionadas con estos. O proxecto Safeway, apoiado pola Comisión Europea a través do programa Horizonte 2020, é un claro exemplo de como a investigación e a innovación colaborativas poden axudar a dar solución a retos da cidadanía. Neste caso, a xestión eficiente das infraestructuras de transporte terrestre en caso de condicións adversas e tamén como recuperarse de xeito rápido tras os fenómenos atmosféricos extremos, como poden ser inundacións ou incendios forestais. Para facelo posible, Safeway conta con un consorcio de institucións internacionais, tanto europeas como de Estados Unidos, lideradas pola Universidade de Vigo e coa participación da PEME innovadora galega In Situ. Xuntos traballan para unha Europa máis intelixente, resiliente e preparada para afrontar os retos presentes e futuros. No proxecto Safeway desenvolvemos novos enfoques de vixiancia de infraestructuras do transporte co fin de anticipar e predecir as consecuencias de eventos extremos. Baséase na integración de novos modelos de toma de decisións baseados en risco e que integran modelos predictivos que se alimentan de distintas fontes de datos como poden ser a teledetección, os vehículos conectados ou incluso as redes sociais. Os resultados foron pensados para ser usados por operadoras e xestoras de infraestructuras, de modo que estos sean ferramentas fiables sobre a xestión dos activos. Ademais, o proxecto achega conclusións importantes acerca de os posibles efectos do cambio climático nas infraestructuras do transporte e, mediante o proxecto, tratamos de presentar estrategias que axuden a labores de vixiancia, toma de decisións e incluso recomendacións de cara a intervir os nosos activos ante os posibles efectos do cambio climático.